A borrasca Gabriel segue golpeando con dureza o leste da península, mantendo a alerta vermella en toda a provincia de Valencia con tromas de auga que foron continuas durante esta tarde. En Aragón e Cataluña parece que pasou o peor, pero seguen con moito ollo a evolución nas ribeiras dos ríos, especialmente do Ebro. Son as rúas de Cullera convertidas en auténticos ríos polas chuvias torrenciais que caeron esta tarde no municipio valenciano. Unha forte tromba que deixou 100 litros por metro cadrado en apenas unha hora. Xifres històriques de pluja que han causat moltes incidències que la policia local i la Guàrdia Civil, els bombers, Protecció Civil estan atenent. Algo similar aconteceu en Sueca, onde as fortes precipitacións deixaron 54 litros por metro cadrado nunha hora. O alcalde dixo que poucas veces vira chover con tanta intensidade. En Gandía, outro trebrón tamén rexistrou 200 litros por metro cadrado nalgúns puntos do concello. Valencia suspendeu as clases este martes en centros de zonas inundables nas pedanías do sur e na fachada marítima, dado que a EMET mantén o aviso vermello en toda a provincia ata esta medianoite. Tamén foi aprazado o partido entre o Valencia e o Oviedo. Madre mía! En Aragón, calma tensa despois dunha noite en vela con momentos críticos onde houbo que rescatar familias que quedaron illadas nas súas vivendas. Ha habido una tromba de agua y nos ha entrado todo lo que ha caído. Ya es la segunda vez, en el 2023 ya fue lo mismo y ahora pues otra vez. Piden precaución en Cataluña, nos sitios onde poida chover sobremollado, especialmente en todo o curso do Ebro na provincia de Tarragona. A EMET prevé para este martes que siga a inestabilidade no centro-leste e no sueste da península e tamén nas Baleares.